Iniciamos a sesión plenaria do día de hoxe. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Teño alguna observación á acta da sesión anterior? Nimos. Ben, logo damos por aprobada a acta. Segundo punto número 2, expediente número 185/2018, que a delegación da Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da competencia municipal de convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso a diferentes categorías do Corpo de Policía Local do Concello de Ortigueira e as plazas de auxiliares da Policía Local. Proposta determinada favorablemente pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais, sendo a súa parte dispositiva a seguinte: delegar na Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia competencia municipal da convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás diferentes categorías do Corpo de Policía Local e as plazas de auxiliares de Policía Local. Segundo, aprobar o convenio regulador desta delegación, co contido transcrito. Terceiro, autorizar ao señor alcalde para que, como representante legal desta corporación, asine este convenio e a súa documentación complementaria. E cuarto, remitir certificación deste acordo á Dirección Xeral de Emerxencias e Interior e á Academia Galega de Seguridade Pública. Ben, alguna cuestión? Como comenta xa o secretario, unha proposta da FEGAM ofrece ás comunidades autónomas realizar probas de selección e o ano de superar con isto costa algún aos concellos, entre outras cousas, para a xente que forma parte dos tribunais. Sería tamén un convenio por 4 anos, sempre se podería volver á situación actual. Comentar tamén que tanto o persoal como a Policía Local do Concello están de acordo, e o secretario e o xefe da Policía Local asistiron a reunión informativa na Academia Galega de Seguridade. Manuel? Sí, considero que este convenio vai ser moi bon para aquí, porque deste xeito así podense contratar de maneira máis áxil seguramente os auxiliares de policía, as categorías dos corpos de policía. É unha mágoa que non exista tamén outro convenio para contratar a educadora familiar, ou que non houve no seu día para contratar o arquitecto, e se non estaríamos 3 anos sin ela. Más nada. Simplemente, se o saben, por curiosidade, saber que están facendo así a maioría dos concellos de... Ben, Rafa, tenéis o control. Sí, nosotros nos vamos a abstener porque no veo ningún beneficio para los vecinos de este ayuntamiento, que es por quien tenemos que mirar. Entonces, nuestro voto será de abstención. Muy bien. Ángel. Sí, bueno, hai bastantes concellos, vamos, que están empezando a optar por este tipo de convenio, un pouco para agilizar todos os trámites e descargar un pouco nos concellos. Non sei, que tens que gritar un pouco máis. Bueno, que che comentaba, Carlos, non sei escoitaxe. Xa estou dicindo. Ben, nada máis, pasamos logo a votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, queda aprobado este punto. Punto número 3, expediente número 175 en 2018, que é o recoñecemento extrajudicial de crédito número 1/2018. Se trata de aprobar o expediente 1/2018 de reconocimiento extrajudicial de créditos e levantaron para a intervención dos gastos que se detallan na proposta. Reconocer as obrigas correspondentes por importe de 192.314,18 euros. Sí, Ángel, tes a palabra. Este reconhecemento extrajudicial de crédito son facturas que non se poderon pagar en decembro, xa que o peche de exercicio foi o 10 de decembro de 2017. Facturas que entraron máis tarde, ou a maioría delas de fiscalización tardía. Bueno, son todas facturas conformadas polos distintos departamentos necesarios para o correcto funcionamento do Concello, para cumprir servicios esenciais cos veciños. E así comenzar o 2018 con todo o exercicio 2017 pechado xa. Ben, gracias, Ángel. E Ana?
Mano. Bueno, creo que queda reflejado nos informes da interventora. Creo que deixa ben claro que hai que ser responsable co gasto. Non se acorda vostede cando decía que a economía do Concello era como a economía dunha casa, que había que ser responsable, que era moi sencilla elevala. Pois espero que a economía da súa casa non leve vostede, porque a este paso vamos mal. O meu voto vai ser en contra. Ben, Isabel? Sí, a verdade é que xa nos quedamos sin palabras, que no primeiro pleno deste ano xa nos veña un reconocimiento de 192.000 euros. Acaba de dicir o portavoz que son facturas necesarias para o funcionamento dun concello. Despois centrareime nunha factura en concreto que xa me dirá que necesario é. Se facemos... Se recordamos o que nos di a intervención, pon que recórdase ao Concello que conta con un plan de axusta que exixe que os servicios de suministro de máis de 3.000 euros ou menos de 18.000 euros deben ser contratados previa solicitude de 3 días. Na maioría dos casos, incúmprese esta cláusula ou se cumpre de forma moi deficiente. Con continuos defectos de tramitación, solicitude de presupostos, inicio de expedientes e requerir existencia de créditos, sobre esta cuestión se pronuncian habitualmente os expedientes de fiscalización, polo que se trata de advertencias xa coñecidas. É dicir, que usted compra sin saber se ten cartos, basicamente. Mención especial das facturas do festival. Neste sentido, se recordarán as advertencias previas na fiscalización de facturas anteriores, e cabe destacar as seguintes facturas que requiren varias aclaracións que lle solicitan a vostede esa información e vostede pois non lle informa á interventora ou a intervención desas informacións que lle está a pedir. Concretamente, hai unha factura que é en concepto de dereitos de autor dunhas fotografías do libro de Ortigueira que ten un coste nada máis de 17.990 euros. A iso hai que subir 2.000 euros máis, que fan un total de 19.990. Xa me dirá que necesario é para o funcionamento do Concello esta contratación desta persona, que ademais é un profesional, non que é para a menor duda, non é deste Concello. Esta factura ten un reparo suspensivo. Ademais, cando eu solicitei a información desta factura, que ademais está conformada por vostede, non lle pode botar a culpa a ningún concelleiro, vostede di que é coñecedor dos traballos que realiza esta persona en concellos como Mañón e As Pontes. Recordarlle que nin Mañón nin As Pontes ten un plan de axuste e, polo tanto, o plan de axuste xa saberá vostede, con 3 anos que vai cumprir de legislatura, o que iso conleva. Sabe que tamén ten que facer un plan económico financiero para intentar salir dese plan de axuste e tampouco o fixo todavía. Referente a esta factura, quero que lle explique aos veciños de Ortigueira porque vostede se gasta 20.000 euros nesta que volvo a repetir, que é conceptos de dereito de fotografías do libro de Ortigueira, que non sabemos onde está o libro tampouco, e non gasta ese importe nun obradoiro de empleo. Entendo que moitas veces sí que se teñen que facer gastos extraordinarios, inaplazables, pero, bueno, estas facturas, algunhas sí que son escandalosas. E máis, cando vostede se cansou de decir que iba a pedir 3 ofertas hasta para comprar os bolígrafos. Seguramente, para os bolígrafos é para a única cousa que debe pedir as 3 ofertas, porque por o resto estamos vendo que non. Tampouco pideu as ofertas para a contratación das festas. Vostede básase en que, como non superan os 3.000 euros, pero róndanos, entonces sería nese afán de transparencia, pois ter tamén esas 3 ofertas para a contratación da pirotecnia, do alumbrado, etcétera, que tamén incumplen. E acórdese sempre que estamos falando de diñeiro público e que ten que ser moito máis riguroso que o diñeiro da súa casa. Non digo máis, o meu voto evidentemente vai ser en contra. Vou agardar que se explique tamén estes 19.000 euros
que cita Isabel, facturas de dereitos de autor. En principio non vou votar a favor, habendo os reparos que hai de intervención, a ver a explicación que será, en función disso absterei e votarei en contra. Rafa. Bueno, parece que esto ya es un poco más de lo mismo que ruegos y preguntas, pues parece que ya todos los plenos tiene que haber un reconocimiento extrajudicial de crédito. Yo, antes de empezar con el texto en sí, me gustaría también que nos aclarara una factura. La primera, que viene en la relación, es una factura de avión a nombre de Juan Vicente Penabaz Muras, Coruña, Madrid, Coruña, 1.334 euros. Me gustaría que nos la aclarara. Para no repetirme mucho en lo que ya dijo Isabel, voy a leer muy por encima lo que pone el informe de intervención. Y es que la intervención le dice, como desde hace 2 años, que le viene diciendo lo mismo, que se formula reparo por ausencia de procedimiento de contratación. Señor Lozano, no es porque las facturas entraran tarde, es porque hay ausencia de procedimiento de contratación. Es lo que dice el informe de intervención, y se los lleva diciendo 2 años. Podría haber traerlo como en el pleno anterior o en el anterior más, el informe de hace 2 años. Y es, tampoco voy a leer todas las facturas que se reparan porque estaríamos aquí hasta el entierro de la sardina, pero as anteriores facturas reflexen prestacións que ven por cuantía ou ven por tratarse de prestacións de trato sucesivo a través das cales atenden necesidades non conxunturais do Concello e que polo tenen unha continuidade non poden tramitarse como de contratos menores. Se trata, mediante a presentación das facturas, de xeitos tan a omitir trámites esenciais do procedimento. Non cumprindo estes requisitos, deberían terse realizados trámites legais para a contratación destes servizos e suministros, de acordo co procedimento legalmente establecido. Tampouco constan nos expedientes municipais certificados actualizados de que as empresas prestadoras dos servizos e suministro anteriormente mencionados estén ao corrente cas obrigas tributarias e cas seguridade social. Continúo moi por encima. Mire, aquí hai unha alquileres de carpas, pero es para que vean los vecinos de que no son, que entraron a final de año del 21 de enero del 2017 y no tiene dinero para contratar carpas y usted las sigue contratando, y os recuerdo que tenemos una carpa municipal que a estas alturas ya no sé ni dónde está ni el estado en que estará. Se formula reparo estas facturas de carpas por omisión de los trámites esenciales. Hay otro reparo, lo voy a leer muy rápidamente. Ya se informó con ocasión da fiscalización de facturas deste proveedor noutros expedientes de aprobación de facturas que o contrato de servicios diversos da piscina está pendente da adxudicación. É fundamental que se corrixa esta situación. En primeiro lugar, porque supón unha vulneración da normativa, por lo que ademais é necesario que se dé cobertura a este servicio de xeito permanente, porque é imposible o control deste gasto na medida en que cada mensualidade é distinta. Esto nos lo vamos a saltar todo porque el que quiera se le pondrá. Por último, esta funcionaria advierte a necesidade de que se leva a cabo un control exhaustivo do gasto por parte dos órganos xestores. Señor alcalde, vamos a ver, usted tiene en su mano arreglar todo eso. Si usted presenta los presupuestos del 2018 y empieza a hacer los trámites de contratación de todo esto,
que le pone la señora interventora desde hace 2 años, no se podrán pagar todas estas facturas. Le recuerdo que en el último reconocimiento extrajudicial de crédito que aprobamos aquí, después de que nosotros hubiésemos votado en contra en otros plenos, se llegó a un acuerdo con su asesora de que no votaríamos más a favor si no empezaban a realizar los trámites de contratación de todas estas cosas que le dice aquí la señora interventora que tienen que empezar a contratar. Le repito, tiene la solución en su mano. Presente los presupuestos del 2018 y empiece a pagar todas estas facturas. De todas las facturas, la mayoría, casi todas, son de proveedores, tal, pero hay una que es de la banda de música. Tengo que recordar que tiene una letra muy pequeña y ya no veo un pimiento. El día 2 de mayo del 2017, su anterior concejala de Cultura decidió su anterior concejala de Cultura, y ustedes, claro, de la base 33 del presupuesto municipal, eliminar una subvención nominativa a favor de la banda de música de Ortigueira, con el motivo de que era más conveniente desde el punto de vista de gestión del área de cultura. Bien, vale. La situación es que a día de hoy la banda de música no ha cobrado nada del año 2017. Bien, le voy a dar 2 soluciones, señor alcalde. La primera es la misma que para todas las demás facturas: aprobar los presupuestos del 2018. Y todas estas facturas, incluida para la banda de música, se pueden tramitar y pagar al momento. Y le voy a dar la segunda, con lo cual ya le adelanto que estaríamos dispuestos a votar a favor. Incluya este año a la banda de música en las subvenciones nominativas, haga otra modificación, lo mismo que hizo esta para quitarla, haga otra para incluirla. Y firme con la banda de música un convenio por 10.000 euros, 5.000 correspondientes al año 2017 y otros 5.000 correspondientes al año 18. Si pone en el convenio que a la firma del convenio se pagará el 90% de la cantidad acordada, como se hace con otros convenios, y no le voy a reiterar, que usted firma convenios con aproximadamente 16 asociaciones, excepto con la banda de música. Pues así, probablemente el mes que viene, la banda de música podría ya cobrar todo lo pendiente del año 2017, más el 90% del año 2018. Y nosotros nos comprometemos a apoyar esa medida. Y con esto del reconocimiento extrajudicial de crédito, ya no tengo nada más que decir. Evidentemente, con el informe demoledor, con el acuerdo que se llegara con su asesora hace unos meses para tramitar estas facturas, nuestro voto no puede ser otro que votar en contra. Ángel. Sí, nada, comentarle ao señor Girón que, bueno, si se basa o voto no tema de que non hai posto en marcha proceso de contratación, comentarlle que, se por encima, os ascensores, por exemplo, entrarán en vigor o 30 de marzo de 2018, teléfonos e comunicacións, actividades deportivas, tratamentos sanitarios, iso, bueno, pode ter acceso á documentación en calquer momento. Bueno, na factura que comenta da viaxe, factura 104, factura de 2017, é unha viaxe de aloxamento do alcalde e coordinador do festival a Madrid. Por razón de urxencia, pola negociación coa Xunta non se confirmou a presencia de Ortigueira en Fitur ata poucos días antes, e dende a xencia non foi posible localizar hotéis próximos a Ifeño. De todas formas, non parece lógico pretender non abonar a factura polo servizo prestado, toda vez que o persoal que se desplazou a Madrid foi a traballar non de ocio. E non pode pretenderse que abone do seu peto a diferencia de gastos, e isto debería terse en conta de cara ao futuro dos viaxes de traballo do persoal municipal. Por iso, simplemente, debería que recapacitar o seu voto basándose de que non hai en marcha ningún proceso de contratación. Debería ter en conta. Sí, Isabel. Bueno, o señor portavoz estalle contando, os demás tamén votamos, estalle facendo a réplica ao señor Girón.
pero eu non me basei só na falta de contratación nos suministros, eu baseime nun gasto desmesurado de cousas que non son de primeira necesidade para o funcionamento do Concello. E reitero, as carpas en determinadas parroquias que unhas sí e outras non, o sea que xa hai un trato de favor, perdóneme que yo diga, correspondendo a unhas parroquias e outras non. Poderías citar, pero penso que todo o mundo sabe en que parroquias hai as carpas e en cales non. Despois, non me contestou ou non tenho información, pero teño eu que a pedín aquí, esta é a factura da que me refería eu, que son os 19.000 euros. Xa me dirá que primeira necesidade é. Entonces, o criterio do señor Girón eu non sei, o meu é ese. Entonces, non me vai contestar agora ou non sei cando me vai contestar cal foi o criterio desta factura, dos 20.000 euros, porque non estamos falando de 1.000, nin de 2.000, nin de 3.000, estamos falando de 20.000 euros a unha persona, a un profesional que nin pertenece a este Concello, a non ser, claro, todo pode indicar, a non ser que influya, que é, que forma parte da vida, digámoslo así, de unha conocida periodista que escribe nun periódico de tirada diaria. Isabel, creo que esa anotación... Non, é que eu penso que yo hai que explicar aos veciños tamén. Eu creo que sí. É dicir, que sepan esta persona que non é ningún profesional do Concello de Ortigueira. E usted basouse en que fixo os traballos no Concello de Mañón e no Concello das Pontes. Seguramente no Concello de Mañón non cobrou esta cantidad. Ou se a cobrou, seguro que fixo un traballo máis exhaustivo, porque aquí non vimos nin o traballo que fixo. E quero que os veciños sepan. Eu non é porque eu sei, de verdade, sei non, pero quero que tamén o sepan os veciños cando esteñan vendo o pleno. Simplemente iso. E además, estamos nun goberno que vostede dixo que iba a mirar por as necesidades. Además, a mí pareceme moi ben, pero estes 19.000 podíaos vostede meter, en vez do libro, podíaos meter en axudas de emergencia social. Fa moita falta. Ou aumentalas en horas de axuda a domicilio, por exemplo. E facer caso dos informes de intervención e darlle a información necesaria á intervención que ya está solicitando. Isabel, xa se lle responde a eso no seu momento, Carlos. Eu quería saber... Pero o momento é este, señor Penador. Cal é o libro, simplemente. Non lo sabe nada. Ben, vamos a ver. Esta é unha publicación de Xulio Villarín, un libro sobre Ortigueira. Non é tan solo que se fixeran nas Pontes, que se fixeran en Mañón e creo que en Viveira en outros sitios. Fai fotografías, fai vuelos aéreos e fai fotografías de dos concellos. Cal é o problema que temos nosotros? O problema que temos é que nosotros temos que funcionar e temos que ser unha institución seria como foi toda a vida este ayuntamiento. E dentro das institucións serias, pois hai unha serie de detalles e de temas protocolarios que debemos cumplir. Hai 2 días que estou aquí o alcalde de Vélez Rubio. Se non é o alcalde de Vélez Rubio, o señor Girón, que foi alcalde, pode saber, se non é un é outro. Pero sempre ven xente a visitar o noso concello. E nosotros debemos ter sempre algo que mostrarles e algo que enseñarles do que é o noso ayuntamiento. As cousas podemos ir a comprar as areadelos, que é o que estamos facendo, unha figura que sea do noso ayuntamiento, do muiño, ou aproveitando todo o que sea, pero no momento dado, todos os ayuntamentos en todos os sitios teñen unha mostra do que é o noso ayuntamiento. A mellor mostra que podemos ter son boas fotografías do que é o noso concello, do festival e de todo o que temos. Ahora mesmo estás entregando un libro que creo que é do ano 2003 ou 2005 que encargara Antonio Campo, o libro do festival, un libro que está totalmente obsoleto. Entonces, eu quero que sexamos un concello como son outros concellos noutros sitios, porque representamos unha institución moi seria. E o que pido eu, que tanto este alcalde como os que veñen despois, como os anteriores, que se vamos ocupar este cargo, simplemente, nada máis. A maquetación deste libro queremos que se faga en Diputación sin coste. Outros concellos fixeron a eles directamente na Mariña, o que é a impresión do libro ou a maquetación, a impresión, e miraremos de aforrar en esa parte. Por outro lado, este libro en Mañón, e o que estamos acordando, vai se poñer a venta. É un libro que se pondrá a venta nas librerías e que, desa venta que se pone, recuperará ese coste dese gasto que estás falando ahora mismo. É un gasto necesario porque
É un gasto necesario porque o Ayuntamento ten que seguir adiante. Nosotros o que temos que aforrar en outros sitios, en outras cousas. Nada máis. Pero temos que enseñarle ao mundo onde está a ortigueira que temos aquí. Obviamente, non? Espere, non ten a palabra ahora mismo, Isabel. Perdón. É para eso, un libro de ortigueira, non é nada máis. Donde se venderá nas librerías, mañón está vendendo a 20 euros, creo, e recupera para ese gasto do Ayuntamiento. Non lle vexo ningún problema. Sí, Rafa. Vale. Vamos a ver, señor Lozano, yo llevo yendo muchos años a Fitur. Este año tuve que cancelar por motivos personales mi asistencia a Fitur. Yo sabía las fechas de Fitur, tenía reservado hotel, si no recuerdo mal, desde octubre o noviembre, como mucho, lógicamente, del año pasado. No me digan que no sabían cuándo era Fitur, porque solo entrar en su página web, ver, buscar hoteles y reservar. Bueno, no me digan que a última hora cogen y tienen que salir y se gastan en un billete de avión 1.340 y pico euros. Por lo siguiente, por el reconocimiento extrajudicial de créditos en sí. Mire, yo llegué a un acuerdo con la asesora del señor alcalde y mi palabra va a misa. Yo le he dicho a la asesora, y se lo digo a ustedes públicamente, a la secretaría, que cuando tengan contratado, yo creo que se lo dije en el pleno anterior, en el último reconocimiento, pero se lo repito, cuando tengan hecho el procedimiento de contratación de lo que le dice la interventora, ya les he dicho que les votaría a favor de los reconocimientos. Porque entiendo, porque a mí me pasaba también, que llega a final de año y hay algunas partidas que se agotan. Pero este no es el caso. Esto no es el caso, yo ya se lo digo. Y me comprometo públicamente. Y ya se lo he dicho a Natividad. Y se lo digo, yo porque insisto que ya se los dije, pero se lo repito. Entonces, cuando hagan lo que les dice la interventora, mi voto será favorable. Mientras tanto, no. Nada más. Bien, vamos a ver. Recordo que son facturas... termino recordo que son facturas que temos que pagar a proveedores deste Ayuntamiento, facturas de todo tipo, como están aí. É un tema serio, nosotros queremos pasalo polo pleno, debatilo con todos ustedes e poder pagar estas facturas. Hoxe, a día de hoxe, creo que están todas as facturas que ven este reconocimiento todas totalmente xustificadas. Como vexo que todavía, sea polo que sexa, pois hai falta de información, plantexo deixar sobre a mesa este punto do pleno, que haxa unha reunión de portavoces con vostedes e despois miran factura a factura e xustificación a xustificación e deciden se votan a favor, en contra ou abstención. Porque considero que a xente, os proveedores, hai que pagarles e nosotros somos responsables no gasto deste Ayuntamiento. Poñemos o punto sobre a mesa e pasamos logo a votación de si deixamos o punto no pleno ou retiramos. Votación logo a favor de deixar o punto sobre a mesa e debatirlo. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Es que, vamos a ver, esto no tiene sentido, nos tendría que reunir usted antes. No, pero bueno, en este momento, la lei me permite, poido retirar este punto, poido darvos toda a información que necesitedes e podemos traerlo a un pleno extraordinario en calquer momento para volver a debatir este punto, pero quero que teñan vostedes toda a información sobre estas facturas. Se a información xa temos, o que pasa que non la dá. No. Entonces, se non a dan, soliciten para aí está toda a información, porque eu mesmo me encarguei, perdón, Garden, o silencio un momento. Eu mesmo me encarguei de que se xustificaran todas e cada unha das facturas. Se algunha non quedou suficientemente xustificada, pódeselle xustificar, pero non creo que sea motivo de falta de información non pasar este punto polo pleno e non pagarlle aos proveedores. Co cal retiro este punto de orden do día e faremos un pleno extraordinario cando este suficientemente aclarado. Creo que a miña responsabilidade facer este... Pero en referencia á factura de Xulio Villarreño contestoume vostede. Isabel, queda retirado o punto, pasamos ao seguinte punto. Tenemos unha reunión de portavoces no cal van a estar ustedes tamén e que non sea motivo de falta de información o pago dunhas facturas. Moitas gracias. Siguiente punto, punto número 4, expediente número 226/2018, modificación de crédito Propuesta determinada
terminada favorablemente pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais, correspondente a aprobar o expediente de decreto extraordinario por importe de 158.966,16 euros. Conformidade co establecido no artigo 177.2 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004, en relación co artículo do mesmo texto legal, ordenar a publicación do presente acordo mediante inserción de edicto no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e no tabuleiro de edictos deste Concello, quedando exposto ao público durante o período de 15 días hábiles desde o seguinte ao da publicación naquel Boletín Oficial. O expediente de modificación orzamentaria entenderáse definitivamente aprobado no caso de que durante o período de exposición pública non se presenten reclamacións. Ben, Ángel, tes a palabra. Bueno, pois estamos en función de urgencia, pois a modificación de crédito para unha obra moi necesaria como a depuradora despasante, que por circunstancias técnicas hai que facer. O proxecto nun principio fixose coa información que tiñan os técnicos municipais. Ángel, tens que avanzar un pouco. O proxecto nun principio fixose coa información que tiñan os técnicos municipais, pero carecendo da información de Augas de Galicia. Entonces, bueno, isto provocou que quedara deserto a adjudicación da obra e fixose un novo proxecto e esta xeración de crédito. O alcalde personalmente, bueno, acercouse a Santiago a buscar este proxecto e realmente aquí o que importa é sacar esta obra adiante para que pasando por Montexade ca depuradora. Son moitos anos xa. E Ana? Sí, o meu voto desde logo vai ser a favor, é para a depuradora despasante, pero bueno, non sería que aquí non se lle avisou de que non estaba ben. De todas formas, a miña compañera Isabel xa vai dicir o que pensamos. O voto vai ser a favor, porque é para a depuradora despasante e si é moi necesario. Pero non son as cousas así. E Manuel? Sí, eu creo que aquí o primeiro problema que houve é que vostedes non se asesoraron con naide, ni con técnicos do Concello, nin con Piacua, nin con naide que supera absolutamente nada, porque non se acorda no pleno de agosto, tanto vostede como a señora Trevín vieron aquí pedirnos responsabilidade ante este tema. Eu creo que somos responsables en todos os temas, pero bueno, creo que aquí os únicos irresponsables foron vostedes. Dixoxes neste pleno que a cantidad era insuficiente, que iba a quedar deserto, que non chegaba esa cantidad para acometer esa obra. Creo que debe pedir disculpas e explicar a todos nosotros, sobre todo a todos os veciños, cal foi o problema desta situación, porque levamos, se mal non recordo, salió un pleno en agosto, en outubro iba a estar todo solucionado, estamos en febreiro, estamos con 6 meses de retraso, que a ver como nos vai, que nin no Brau vai estar feita. Depois unha pregunta que teño é que mandou facer ese proxecto, porque fixemos un proxecto que houve que pagar ese proxecto para non sei con que se asesoraron, porque faltaba a mitad das cousas. Digo, quen se vai facer responsable desto? Vais a reclamar o que fixo o proxecto para recuperar eses cartos? Non sei, desde logo non entendo. Creo que isto é unha responsabilidade por parte do goberno. Pero bueno. Gracias, Manuel. Isabel? Sí. Como ben di o meu compañeiro, isto xa se ia vir, parece que é unha crónica dunha morte anunciada. No pleno de agosto, do 29 de agosto, a señora Trevín informaba que no pleno que iba a estar funcionando en outubro de 2017, habilitando crédito para facer esa obra por importe de uns 97.000 euros. Ustedes entrevistáronse con distintas empresas para facer ese primeiro proxecto. Pois moi ben, ese primeiro proxecto, que non sei o coste aproximado, pero supoño que serán uns 3.000, 4.000, que sumados aos 3.000 euros que xa vostedes se gastaron sin ter por que gastalos na senda peatonal despasantes, xa son 7.000 euros que tiramos así, porque en que era cousa, porque ahora mismo ese proxecto non vale para ejecutar a obra da depuradora. Entonces, temos que contratar a outra empresa que faixa un proxecto que se adecue para poñer en posta en funcionamento, que ten nada máis que friolera cantidade de 6.000 euros. Agora tásanse as obras da depuradora de 97.000 a 158.036 euros.
presupuesto que se asemella moito ao que xa no seu día foi facilitado por Viacua. Pero usted, como non o é, nin atenda nada, pois usted iba a facer moito máis barato. E entonces agora gastamos 7.000 euros nos proxectos e agora gastamos moito máis. Bueno, retomando un pouco, e como agora as actas e na comisión informativa todos dixeron que non se avisara, que non se dixera. Bueno, pois eu teño aquí a acta do pleno de diciembre e o señor Girón di: termino y no me diga que se lo dije. Ahí están los plenos, que es cierto que está muy bien que los grabe. Así hay gente que los revisa y tal, que la depuradora despasante le iba a quedar desierta. Porque le dije que estaba mal redactado el proyecto y está mal. Y sigue estando mal, y le va a volver a quedar desierta. Siempre puede venir alguien que no encuentre ningún trabajo y a la desesperada lo haga. Pero no me diga que no se lo dije hace 4 meses, y ahora nos hemos encontrado que ustedes la sacan a licitación y les queda desierta. Y tenía una referencia más, bueno, pero se la digo en el pleno siguiente. Así que contestamos ao que o señor Legarreta decía que non se dixera exactamente, sí que se dixo xa no pleno de diciembre, na comisión informativa, estou falando agora. Entonces, aparte xa no pleno de julio, no pleno de agosto xa se facía referencia do 19% do beneficio que iba a meter como suministro, como obra. É dicir, unha serie de despropósitos. E además agora, centrándonos no proxecto de 6.000 euros que tuvo un coste, que fixo unha empresa agora, encontrámonos que vai ter unha garantía, eu que non son técnica ni moito menos, pero lino así por encima, esa obra vai ter unha garantía dun ano. Home, nun ano é rarísimo que con 158.000 euros se estropee. O sea que preciso lles caber, se ca empresa que a liciten, que a empresa adxudicataria, a ver se poden aumentar ese tempo de garantía. E despois, esa obra ten unha duración de 6 meses. O sea que vamos a estar en pleno brao ca depuradora despasante. Esperemos que non pase o desastre do ano pasado. E claro que nosotros vamos votar a favor, pero a favor e que sigan, que empecen a ter un pouco de responsabilidade, que a xente xa estaba acostumbrado a este tipo, os veciños estábamos acostumbrados a este tipo de forma de gobernar, que a xente deulle a súa confianza e demoslle a súa confianza para que cambiara as cousas, que xa estábamos acostumbrados ás adxudicacións a dedo, que xa estábamos acostumbrados a todo, e usted fixo campaña e cansouse de facer campaña que iba a facer as cousas. E permítame a expresión que estamos sendo gobernados, e pido disculpas polo que vou dicir, estamos gobernados polo mismo can con distinto collar. Perdóneme pola expresión, se quere retiro ya, pero quero que quede constancia. E nada máis. Non, nada máis xa non xacerlo. Por suposto que eu vou votar a favor desta obra tan necesaria. Como son o terceiro ou cuarto en intervir, pois moitas das cousas que iba a dicir xa están ditas. O que si quería facer unha pregunta, quería saber quen sabía, non só do grupo de goberno, sino tamén do resto dos que estamos aquí, que parte da documentación necesaria para redactar o proxecto estaba en Viacua. E digo isto por unha razón que entenderán todos os veciños. Se eu sei que faltan datos para facer un proxecto correcto, por moi oposición que sexa, primeiro débome aos intereses de todos os veciños e, polo tanto, tería que decir, non chega con dicir, non, é que non vai coller ninguén a obra, hai que dicir, non vai coller ninguén a obra porque no proxecto vos esquecestes de falar disto, disto, disto e disto, e que a documentación está en Viacua. Polo tanto, aquí hai unha irresponsabilidade maior que a que poida ter só o grupo de goberno. Coincido co que di Isabel nos tempos de garantía, que parecen escasos para unha inversión tan grande, e pido que na medida do posible, se non sale máis cara a salsa que o peixe, que se trate de reclamar
o importe dese proxecto que fixo, ese proxecto fallido que se fixo nun primeiro momento. Pero repito que a urxencia é reparar a depuradora de Espasante, reparar non, porque penso que non chegou a funcionar nunca, poñela a funcionar, por iso o meu voto vai ser a favor. Sí, Rafa, tens a Sí, antes de entrar en el punto en concreto, contestar a dos cuestiones que han hecho tanto el portavoz como el señor de Garreta. Al portavoz le tengo que decir que pongo la mano en el fuego que ningún técnico municipal le presentó un proyecto que no incluyera gastos generales y beneficio industrial. Así que echarle la culpa a los técnicos municipales manda narices. Eso es lo primero. En cuanto, señor de Garreta, te voy a decir la verdad, no lo entiendo muy bien. Yo no dije nada de cuestiones técnicas, ni quién tenía documentación, ni que no, porque yo tampoco soy técnico. Yo lo que dije es que el proyecto estaba mal. Coja las actas, yo creo que se la ha leído Isabel textualmente, si eso, que se la vuelva a leer, que sacaron la obra como un suministro, cuando es una obra, y las obras tienen que llevar gastos generales y beneficio industrial, y no las llevaba. Y las empresas contratistas, al ver eso, no se presentaron. Yo no dije nada de la documentación técnica. Vamos ahora al punto en concreto. Para poder arreglar la depuradora de Espasante hay que hacer otra modificación de crédito. Esta es la segunda modificación de crédito porque, tal como dije en el pleno, revísenlo si tienen algunas dudas, cuando se hizo la primera modificación de crédito les advertí que el proyecto estaba mal hecho, por lo que acabo de comentar, que no se podía sacar como un suministro, porque era muy probable que no se presentase ninguna empresa. Lo cual efectivamente resultó ser, como yo decía, no tengo una bola de cristal, pero sé de qué va el tema. Y no, como decía la señorita Trevín, que afirmó que estarían arreglada en octubre del año pasado. Tengo serias dudas de que esté arreglada en octubre de este año. Muy serias dudas. Y el tiempo llegará y veremos si efectivamente. Por eso les digo ahora que sigo pensando, muy a mi pesar, que sigue estando mal hecha la modificación de crédito. Porque cuando la vayan a licitar, la ley de contratos del sector público exige que se tenga que hacer una retención de crédito. Y esa retención de crédito tiene que incluir el presupuesto más un 10% de, creo que son de garantías o de posibles modificaciones que pueda utilizar el director de obra. Por lo tanto, en el proyecto, en la partida les va a faltar, como el proyecto de 158.936, les va a faltar para poder licitarla 15.893 euros en esa partida. Eso viene, y le hago un poco de memoria, pero en la ley de contratos, en el texto refundido de la ley de contratos del sector público. Y si no recuerdo mal, creo que es el artículo 107. Le pido, señor alcalde, que lo revise para que no nos pase lo que nos ha pasado ahora. Pues, ¿qué ha pasado ahora? Que 7 meses después, yo creo que fue en el pleno de julio, no en el de agosto, nos vienen con otra modificación de crédito para poder crear una partida. ¿Y qué hay que hacer para crear una partida? Solo por no hacerme caso cuando se lo dije, que hay que disminuir otras. ¿Y qué partidas se disminuyen? Se lo voy a comentar para que vean los vecinos las prioridades que tiene este gobierno, si me lo permiten, entre comillas, socialista. Pues las partidas que más disminuyen son las destinadas a la creación y fomento del empleo en casi 80.000 euros. El alcalde, que prometió que iba a dar empleo a todo aquel que lo quiso ir, que iba a tener que venir gente de otros lados, dada la cantidad de empresas que se iban a instalar aquí, pues resulta que ahora, para arreglar una depuradora, reduce las ayudas a la creación de empleo. ¿Y esto por qué pasa? Pues simplemente porque el señor Penabaz renuncia a presentar este año unos nuevos presupuestos, como es su obligación. Porque si presenta unos nuevos presupuestos, puede crear una partida para la depuradora de Espasante y así mantener las ayudas a la creación de empleo. Con toda la cara del mundo, dice públicamente que ni los hace ni los va a hacer, los nuevos presupuestos. Dice textualmente la noticia: el mandatario de Ortigueira, Juan P. Muras,
renuncia a elaborar un novo presupuesto. Válenos o que temos, porque foi feito por nós, tratado e consensuado. Non sei con quen. Ni me plantexo ir a por outro. Vexo que este se adapta ao noso programa e ás necesidades. Ya pueden comprobar los vecinos las consecuencias de semejante desidia. Mire cuántas cosas se solucionan con unos nuevos presupuestos, señor alcalde. La depuradora despasante, las ayudas a la creación de empleo, poder pagar todas las facturas que vimos anteriormente, el convenio con la banda de música, y solo por mencionar temas que se han tratado hoy en el Pleno. Los presupuestos prorrogados, dice usted en esta noticia, que bien le valen. Señor alcalde, ya vemos que no le valen, solo valen para seguir cobrando usted. Nada más. Muchas gracias, señor Girón. Ángel ou Vans? Simplemente comentarle ao señor Girón que dá a sensación de que despois toda esta demagoxia escoitada non tivo responsabilidade ninguna na depuradora despasante. Todos os anos que estivo aquí gobernando como concelleiro de obras, parece que a culpa da depuradora despasante é nosa. Non, señor Girón. Non. Usted xa tiña que ter esa depuradora funcionando. Non, nativo. Pregúntenle a los vecinos. Señor Girón, manteña o silencio, por favor. Está falando o señor portavoz. Nada máis, aquí é importante sacar esa obra adiante, despois de escoitar toda esta demagoxia. E nada máis. Exactamente. Si, iniciamos unha segunda ronda de intervencións. Manuel? Por alusións, quero contestar ao señor Legarreta. Mire, señor Legarreta, o alcalde xa non nos facía caso cando estábamos no goberno para canto máis facernos caso agora. Pero mire, voulle preguntar, cantas veces me preguntei vostede estando aí pola depuradora despasante? Varias. Que lle contestei eu? Non recordo. Que había presupuestos. Que tiñamos un presupuesto de Viacua e que había outra empresa que estaba con un presupuesto desproporcionado e estábamos buscando outra empresa. Hai unha valoración ou un presupuesto que fixo Viacua e está encima da mesa. Se o señor alcalde falara cos técnicos, sabes? Os técnicos creo que non tendrían problema ningún por enseñar a valoración esa. Entende? Así que non veña ahora a disculpar ao alcalde. Señor Novo, non me interesan as valoracións de Viacua. Señor Carlos. Non me interesa a valoración de ninguén. Señor Carlos. Eu non estou aquí para defender ao alcalde. Eu o que quero dicir é... Estará para defender aos vecinos, me imagino. Por favor, darme silencio. Non ven a cuenta. Ten a palabra o señor Carlos Guerrero. Eu estou aquí, entre outras cousas, para que non volva ao PP. De aí a defender o alcalde. De aí a defender o alcalde hai un mundo. Eso primeiro. Segundo, o que se falou na comisión informativa era que alguén insinuou que o señor Girón xa sabía que o proxecto non valía porque estaba mal redactado, pero falábase de mal redactado no sentido de que faltaban cousas nas obras. E o señor Girón acaba de decir que non era un tema de que faltaran cousas nas obras, era un tema que explicou el, que iso sí que o sabe moito mellor que a min, que non se falaba de beneficio industrial e non sei que máis cousas dixo. Eu solamente quería en comisión aclarar iso. E o que se dixo agora demostra que o que eu dixen en comisión era verdade. O resto non me meto. Vale? Nada máis. Moi ben. E continuamos. Señor Girón, ten alguna segundo turno? Sí, moi brevemente. Yo le invito, si quieres se lo paso por escrito, señor Lozano, que parte de lo que le he dicho es demagogia. ¿Qué parte no es cierta? Se lo paso por escrito. O se lo vuelvo a leer. Yo también le invito... No, literal, mire. Ángel, tienes ahora, al final tienes. Mire, con dificultades, más o menos, pero la depuradora iba funcionando. Con dificultades, sí, hombre. Mire, hay un dato que es clarísimo. ¿Cómo era la calidad de las aguas que salían en Esfasante cuando estaba yo de alcalde? Excelente. ¿Cómo que no? No le da la cabeza. Excelente. ¿Y es excelente ahora? Señor Girón... No, yo pregunto. Si es excelente ahora, no, les han bajado la calificación de las aguas, ¿verdad? Porque antes la depuradora, con muchas dificultades, pero funcionaba. Los vecinos lo saben, cuando había problemas, se arreglaba, ¿verdad? Eso lo saben los vecinos, usted diga lo que quiera, pero la calidad era excelente y se la han bajado desde que están ustedes. ¿Por qué? Porque pararon los bombeos. Pregúntenle a los vecinos. Con los bombeos funcionaban y bombeaban todo a esa depuradora, que con las dificultades, insisto, funcionaba. Y ustedes pararon los bombeos, nunca se preocuparon de ellos.
Y llevan 3 años los bomberos sin funcionar, ¿o no? Pues pregúntele a los vecinos, señor Lozano, yo no se lo digo ni por bien, ni por mal, ni por H, ni por B. Le digo la pura realidad, y los vecinos lo saben. Nada más. Espera, que me quedou antes Ana, disculpa Ana, que quedaste antes. Mire, unha reflexión. Solo é que eu creo que a maioría dos veciños aquí no Concello de Ortigueira, pois máis ou menos son xente como a min, que, bueno, temos os estudios básicos e non entendemos máis. Pero, vamos a ver, normalmente, usted tuvo unha empresa, e se eu o chamo e lle digo que quero facer un jardín, máis ou menos o que quero, usted é o técnico. E tenme que dicir, presentame un proxecto, pero co que eu lle dixen que quería facer. E dime o coste. Non di a cabeza porque é así. Eu arreglei unha casa para un negocio e chamei a un técnico e dixenlle, quero isto. El fíxome un proxecto adaptado ao que eu lle dixen que quería, que funcione, que mo dían de alta, que teña todas as licencias, de todo eso encargouse o técnico, de que fora como tiña que ser. Non sei se nos quere facer tontos aos veciños, ou se é porque empeza a falar de tecnicismos e pensa que non entendemos, pero supoño que para a depuradora despasante levaría un técnico, e xa non vamos dicir máis. Eu se vou á depuradora despasante e digolle, a isto, e quero que funcione. Faime un proxecto para poñelo en funcionamiento canto antes, e que funcione, con garantías de que funcione. Non hai máis nada que dicir, o técnico ten o que facer. E se o primeiro proxecto non vale, reclámelle os cartos. Ou usted non lle dixo que quería un proxecto para poñer en funcionamiento unha depuradora. Outra cousa. Mire, entendémonos todos, se fala como, non nos faga tontos, non nos minta. E voulle dicir ao señor Legarreta, os demás estamos aquí porque non queríamos ao PP. Sinto ter que dicir que sigo sin querer ao PP, pero non por eles, disculpade, porque non me fixeron nada, simplemente porque penso de outra maneira, penso que se poden facer as cousas de outra maneira. Pero sinto dicir que vai a decepción, está nun goberno que é moito peor. E sinto dicirlle que se ten que ser así, que veña o que os veciños decidan. Ana, creo que... É así porque usted está nos tratando de tontos. Vane, tes a palabra. Sí, a mí me gustaría explicar, bueno, como concelleira de Medio Ambiente, porque máis ou menos fixemos remento un poquinho deste proxecto desde o principio, ou deste tema. E non é que o proxecto, que o primeiro proxecto que tiñamos este mal redactado. O sea, fixo unha empresa competente, o que pasa é que o fixo conforme a unha información que estaba incompleta. É dicir, había un proxecto no Concello, había unha información no Concello da depuradora, ese proxecto foi feito acorde coa información que tiñamos no Concello. Nos faltaba unha parte importante, que era un proxecto que estaba en costas. Vale, entón, ata que non conseguimos esa empresa, o fallo que cometeu pois foi o mellor non ir hasta ali, non ver... Por favor, manteña o silencio. Por favor, manteña o silencio. Bueno, por favor, non vai hasta ali. Non me llore. Continúa, Vane, perdona. É posible que non recabaran toda a información e que se quedaron pues, na superficie, e por eso... Non é posible, é real. Pero é que se me deixades falar, podo falar, senón... Sí, Vane, continúa e perdona. Continúa. Vale. Por favor, todo o mundo manteña orden, porque cando estades falando, gustavos que vos escoiten. A todos non. Mismo caso. A todos non. Por favor. Nos continuamos co procedimento, sacámoslo, como di o señor Girón, como suministro, etcétera, non se presentou ninguén, e decidimos volver a contratar outro proxecto. Non nos podemos deter, o sea, o objetivo que temos é arreglar a depuradora. Vale, entón, nese segundo proxecto, os técnicos deronse conta, mira, que nos falta información, porque no que é a obra da depuradora hai máis cousas das que están nestas memorias, etcétera, etcétera. Preguntamos en costas e, efectivamente, unha boa parte... Eran augas, me parece, Isabel, debo dicirle que se continúa nesa actitud, debo darle unha chamada a orden. Vale, pues chámeme. Moi ben, entonces pídolle, por favor, respeto á compañeira concelleira que está explicando o tema da depuradora despasante. Bueno, é que é moi complicado explicar así, Sí, bueno. Continúa, Vane, por favor. É que xa non sei por onde está.
Bueno, total, que a maior parte da información pois estaba en Costas nese proxecto. Se solicitou, se foi a buscar e xa coa información que tiñamos no Concello e co proxecto que estaba en Costas se elaborou este novo proxecto que esperamos que sea xa pois o definitivo e por eso pois levamos outra vez a financiación para poder pagar. E nada máis, eu creo que non debemos demonizar nin a uns técnicos nin a outros, simplemente as cousas se deron así. Este proxecto pois ten moitísimas dificultades desde o principio. Eu mesma pido disculpas tamén porque, bueno, fui un pouquiño apurada dicindo que xa o íbamos a ter en outubro porque pensaba que se iba a poder executar o primeiro proxecto, non se puido. E despois decir tamén que, bueno, o tema destas obras, polo que me teñen explicado, eso vais acabando pouco a pouco, precisa un mantemento. O sea, non quere decir que funcionaba, pero funcionaba con dificultades, sí, pero é que cada vez vai funcionando peor, porque non ten un mantemento anual. E iso é, bueno, nun futuro, entre todos, o que temos que ver. Unha vez que teñamos feita a obra, que neste no goberno, pois, garantizar que vamos a ter un mantemento cada ano para que non volva a pasar, e nada máis. Bueno, e moitas gracias, Vane, por a tua explicación. E o que esperamos é que, o que dixo Vane, que ahora que a depuradora que funcione. É unha obra grande, unha obra de casi 160.000 euros, que lle pondremos todos os recursos que se necesiten, pero que o que procuramos todos, vosotros e nosotros todos, é que todo o podo espasante que teña ese equipo de depuración novedoso e bom. E nada máis, pasamos logo a votación. Votos a favor? Por unanimidade. Moitas gracias. E o seguinte punto son as mocións de urxencia. Temos alguna moción? Non hai ninguna moción. Ben, pasamos ao punto de actividade de control. O punto número 6 é o período medio de pago e informe de morosidade do cuarto trimestre de 2017. Simplemente dar conta. Ángel, tes algúns datos? Sí, bueno, como se dixo no anterior pleno, estamos a traballar no sentido de intentar baixar todo o período medio de pago. Feito estamos facendo, a tendencia é moi boa. Estamos ahora en 76 días, cando a media é 60. Bueno, son 2 semanas por encima da media, pero vai baixando todo eses datos. Bueno, tal como vedes nos informes, podes ver que a economía no Concello mellora. E iso é importante, é o que temos que ver. Fai nos falta e continuaremos en este sentido. Seguinte punto. Resolucións da alcaldía editada desde a última sesión ordinaria. Supoño que a teñen todas tamén. E pasamos ao último punto, que rogos e preguntas. E agora, quero lembrarles que neste punto non procede debate. Por tanto, pregolles que sexan concisos nos rogos e concretos nas preguntas, para facilitar o desenvolvemento do pleno. Sabemos que por lei isto ten que ser así, non son puntos de debate. Co cal, empezaremos por parte de rogos, no que teñen que ser concisos, no rogo, tomamos nota, e despois, cando sea o momento das preguntas, pregunta concreta, e nosotros lle la responderemos concretamente. Pasamos entón agora as respostas. Ten a palabra no nome do goberno o noso portavoz Ángel Lozano, e el explicará as preguntas do pleno anterior, e así procederemos a continuación para non ter momentos de tensión. Comenzamos as preguntas do pleno anterior. Ana Fojón preguntaba se sería posible incluir no pos do ano 2019 a construcción dun aparcamento en Espasante. Bueno, gracias, Ana, por esta pregunta. A verdad que xa estamos gestionando mediante a Policía Local a localización de parcelas. Xa temos un acordo con algúns propietarios e estamos dando formas para que antes do verán estén eses aparcamentos funcionando. Despois, por que non se puxo en funcionamento o programa de axudas á natalidade que estaba previsto nos orzamentos? Bueno, sobre o plan da natalidade, vai en consonancia cas ideas que temos neste goberno, é unha aportación da señora Rego. Estamos en marcha este ano, estánse realizando unhas bases que compartiremos para debatir e intentaremos ampliar esa aportación que está feita desde o principio. Esperemos sacalas o antes posible, que non sexan incompatibles coas de outras administracións. Intentaremos tamén a ver se se pode incluir tanto os nenos nacidos no 2017 como no 2018.
Despois, a reparación dos baches da pista que vai ao Banco de Loiva. A parte que está sin asfaltar, reparouse con personal municipal e Semana Santa volverás a repasar. E, bueno, se se refire á pista que vai desde a carretera de Deputación a Furnas, está en licitación. Despois, preguntan tamén cando se vai facer a feira forestal. Bueno, temos xa o lugar de celebración e estamos evaluando costes e demais para intentar sacar. Despois Abel Rego reitera as seguintes preguntas que considera que non se contestaron, como era o dragado despasante. Bueno, o dragado despasante, sabemos, é competencia da Xunta de Galicia, e a propia conselleira do Mar no verán de 2016 reuneuse con nosotros e máis que a Cofradía de Pescadores en Espasante e adquiriu o compromiso de que se iba a facer, incluir nos presupostos. Pero, bueno, a día de hoxe todos sabemos que incumpliu, vamos. Xuntos cos veciños, bueno, fixemos unha serie de accións para instar o dragado e seguiremos loitando para que cumplan. Pero, bueno, insisto en que a conselleira diante nosa, máis de todos os veciños de Espasante, dixo que no verán de 2016 que se iba a facer. A día de hoxe nada. Despois, ordenanza de inmobles en desuso. A verdad que, bueno, estamos, en breve vamos chamar para consensuar tamén as bases da ordenanza. Está a miña compañeira Vanessa Cervín con iso. Os criterios para ter convenio co Concello de Cerdido de Mañón para prestar servizos ao técnico de emprego. O convenio cos concellos limítrofes, Cerdido de Mañón, para o técnico de emprego xa existía, bueno, había suscrito o anterior goberno. O único que se fixo foi a súa prórroga para solicitar a subvención para o financiamento do contrato do técnico. A verdad que o mellor podíamos non prorrogar o convenio e solicitar a subvención nos outros solos, pero nese caso o importe da chega da Xunta de Galicia era menor, ao final o Concello teria que poñer máis cartos. De todas formas, non nos parece moi correcto romper un compromiso adquirido con anterioridade se ademais íamos ter que poñer cartos para financiar o contrato do técnico. Despois, resultados das actuacións realizadas no Club Financeiro Génova. Bueno, como sabedes, mantuveronse con distintos grupos empresariais contactos, moitísima información lles demos, dinos que están moi contentos e que están valorando moitas cousas e, bueno, esperemos ter resultados. Cumplimos co traballo de dar a coñecer o Ortigueiro. Despois temos, porque algunhas asociacións que teñen subvencións de adxudicación directa, unhas teñen que presentar aval bancario e outras non. Todo depende se cobran o 90% a firma ou un porcentaje a firma, entón sí que necesitan presentar o aval bancario. Despois, cales son as causas xustificadas pola cal vostede anotou ben logo na medida... Non se convocou o pleno na data que corresponde mediante o acordo plenario de 10 de xuño de 2015, porque vostede o pleno convocou na fecha según establece o ROC no artículo 19 e todos os plenos que non convocou. Bueno, esta pregunta xa se contestou noutra ocasión. As causas son debidas a cumprimento de prazos. Por exemplo, hoxe adiantamos o pleno para poder presentar a solicitude de delegación na Administración Xeral da Xunta de Galicia aos procesos selectivos da Policía Local. Outras veces, ter rematados os expedientes que se someten ao pleno. Despois, o señor Girón pregunta se temos feitos os trámites para que o día 1 empece a asumir o Concello todas as funcións do Servicio de Recaudación. En principio, bueno, vai se levar a cabo por tesorería. Está xa con todo ese proceso funcionando dende ali. Despois comentaba, bueno, o señor Girón, el pasado pleno extraordinario, un concejal, el señor Cao, tomou posesión e usted se cansó de repetir por activa y por pasiva que los plenos donde no había ningún habilitado nacional no tenía ninguna validez jurídica. ¿Qué es lo que ha cambiado, señor alcalde, en su criterio? Pues, bueno, la Dirección Xeral da Administración Local, mediante circular do 22 de marzo de 2017 sobre nomeamentos de carácter accidental, deixase en efecto circular de xaneiro de 2014 e a nota aclaratoria de abril de 2014. Establece que os concellos, na súa petición de nomeamento de carácter accidental, si se desexa, para realizar de todas as tarefas do cargo da Secretaría, é dicir, non solamente para a realización de meros trámites, deberán indicar os criterios en base aos cales considera o funcionario proposto está capacitado, sexa por titulación, cursos de formación, experiencia, informe favorable do funcionario habilitado. En estes casos, o nomeamento posibilita realizar, entre outras, asistir ás reunións dos órganos colexiados. A solicitude de nomeamento de carácter accidental para sustituir o secretario asinouse favorablemente polo funcionario habilitado e, polo tanto, a Dirección Xeral da Administración Local otorgou un nomeamento accidental entre o 1 e o 10 de decembro de 2017, sen limitación alguna.
Por conseguinte, a sesión do día 1 de decembro de 2017, onde toma a posesión o concelleiro do Juan Manuel Cao, ten toda a validez xurídica. Nada máis. Nada máis. Ben, iniciamos entonces o turno de robos, que como dixen antes, e vos repito, deben ser robos concisos. Ana? Non é de debate, que nos deixe debatir no pleno, que creo que é para iso, para que a xente sepa a nosa opinión, non cando non me convenza con un punto do día que non digan aquí o que non quero ir. Ana, podo repetir outra vez. Digo que a parte de robos e preguntas por lei, por los reglamentos, por todo, é unha parte de robos e preguntas, son robos concisos e preguntas concretas. Pois luego que nos deixe debatir no pleno é que todo o mundo sepa o que pensamos cada un, que para iso é. Vale, Ana. E ruégolle tamén que presenten os presupuestos, que non lle deben valer os do ano pasado, porque usted mismo me dixo a min, personalmente, e creo que a máis xente, que eran moi malos, que a miña compañeira Isabel Rego non fixera un bo traballo. Creo que había máis xente presente tamén cando o dixo. Así que ruégolle que presente outros presupuestos e que os faiga ben. Ten algún rogo máis? Non. E Manuel? Si, eu teño un rogo conciso. Acordase vostede cando protestaba que os contenedores andaban por aí arrolados e tirados porque estaban sin amarrar? Acordase da famosa solera de hormigón con los... Cale o rogo, señor Flogo? Espera. Pregunto a ver se vai ser tan conciso que non vamos poder falar. Acordase da solera esa de hormigón cos 4 postes da cadenita? Pois mire, señor alcalde, 3 anos despois os contenedores siguen tirados. O meu rogo é que faiga algo para remedialo e empece a, polo menos, a amarralo. Ese é o meu rogo. Moi ben. E señora Rego? Sí. Eu volvo a rogarlle os mismos de todos os plenos. Rogolle que pinto o aparcamiento da Alameda. Sigue sin darlle unha solución aos contenedores subterráneos. Xa son tan repetitiva. Seguimos sin actualizar a páxina web e xa vamos para 3 anos. Rógolle, xa logo lle suplico que lle pague o convenio que a Asociación de Veciños Cruz da Lousa de Céltigos. Me consta que o seu grupo de goberno ten constancia que leva desde 2015, 16 e 17 sin cobrar ese convenio, facendo un total de 8.640. Xa me dirá usted como se vai soster esta asociación, e que faiga o mismo que a Asociación das Neves de Veciños tamén, que leva 2 anos sin pagarlle o convenio que está aprobado nos presupuestos. Rógolle, e tamén lle suplico que utilice a barredora, escoba, cepillo, o que sea, para limpar as aceras das outras parroquias que tamén teñen aceras. Rógolle que no próximo pleno me conteste vostede, o concelleiro de Obras, bueno, que me podrían contestar agora tamén, o concelleiro de Obras ou portavoz. Habitualmente estámoslo vendo que vai no coche oficial do Concello con unha persoa que non sabemos que tipo de relación ten con este Concello, sabemos a súa afición por facer fotos, pero non sabemos que tipo de relación ten para ir acompañando sempre ao concelleiro de Obras. Entonces quero que nos informe os veciños, porque non é só o vexo eu, é que o ve todo o mundo, que trato ou que tarea ten encomendada por parte deste goberno. Rógolle que audite as contas do festival. Como marco o programa electoral seu, por os nosos cálculos, a partida presupuestaria estaba en 430.000 euros, 390.000 para o festival e 40.000 para festas, pero calculando así, que non me centrei detenidamente, o Festival do Mundo Celta, e usted yo explicará aos veciños, ronda sobre uns 500.000 euros. E por último, rógolle que fale con servicios sociales. O portavoz acaba de decir que estaban facendo as bases para a natalidade. Minte, as bases están feitas, fíxenas eu antes de que vostede nos votara do grupo municipal, e están cos técnicos de servicios sociales. E rógolle que tanto di que por lei, a lei cúmplese para todos os aspectos, non para cando lles ven a gana a vostede. En todos os aspectos, guste ou non nos guste, a lei é para todos, e para todos igual. Acabei cos robos. Moitas gracias, Carlos. Vamos a ser breves. A raíz
dunha información que pon hoxe no seu Facebook o Partido Popular, vou facer un rogo, que é que se cumpra co que dispón a Lei de Montes referido ás distancias das plantacións a casas, viais e pistas forestais. Rogo que se nos explique por que aínda non se sacaron as placas que hai nas vivendas sociais. Rógolle que nos informe cando sexa posible dos trámites que leve vostedes, como lle dixen en comisión, sobre esa pista que vai de Couza a Doiro de Besos, que quedou nun estado deficiente, que non fixo ninguna empresa local, e que a ver que mecanismo hai para reclamar en deputación que non nos tome ninguén o pelo con ese tramo de asfalto. Rogo que consten os parabéns ao señor Lozano pola gala do deporte, pero rógolle que faiga algún esforzo para convencer as asociacións deportivas da importancia do deporte femenino, e que mesmo en ton constructivo lle pida ao club de fútbol que faiga un pequeno esforzo para que as rapazas que practicaban ese deporte de xeito federado poidan voltar a competir. E tamén rogo, e o último rogo, que o tema de colocar unha carpa na Alameda non se convirta en algo xa automático, que hai certos casos, certas actividades que ao mellor non requiren de colocar esa carpa, que hai outras alternativas, porque entendo que hai determinadas épocas do ano en que temos que amosar aos veciños ese espazo pois o máis despexado posible. Son conciso, pero é como se eu vou a ver a Praza do Obradoiro e me tropezo ali, bueno, non é o mesmo a Alameda que o Obradoiro, non? Pero non me gustaría cada vez que vou a Compostela, a Praza do Obradoiro, tropezarme ali cunha carpa. É unha mala imaxe sería unha mala imaxe para Compostela, e penso que, salvando as distancias eternas, tamén é unha mala imaxe para Ortigueira ter sempre ali, en datas sinaladas, unha carpa instalada. Nada máis. Ben, gracias, Carlos. Adolfo? No, teño preguntas. Sí, porque solo unos ruedos. Yo en el pleno anterior les hice ya muy poquitas preguntas con la esperanza de que me las contestaran. Creo que, si no recuerdo mal, les hice 3, entonces les ruego que me las contestes y brevemente se las resumo. Les pregunté por el servicio de recaudación y el señor Lozano me ha dicho que ya está funcionando, y eso no es cierto. En el mes de enero se tendrían que haber pasado los recibos de basura del último trimestre, de octubre, noviembre y diciembre, y no se han pasado, lo que va a llevar a que cuando se pasen, si pasan el siguiente, al final del año, a los vecinos nos van a cargar con todos los recibos acumulados, porque usted no cumplió un acuerdo que tomamos todos los grupos políticos, se lo recuerdo también, en el campo. Entonces, les pregunté también que cuándo iban a presentar los presupuestos del 2018 y ninguna referencia. Y en cuanto, la tercera pregunta que le hice fue a la validez jurídica. Yo no dudo ninguno de que tiene validez jurídica, pero también la tenían antes. Y usted, señor Galvien, que batallaba con que no la tenía. Señor Quirón, es un ruego. Les ruego que me contesten, que les hice 3 preguntas. También les adelanto que, como da igual que les haga 3 que 33, pues en el siguiente pleno les haré las 33. No tengo más ruego. Bien, Monse, Carlos? Sí. Eu rogo que a recollida de lixo se faiga correctamente, porque parece ser que hai xente que recicla e logo vai o camión da basura e recolle todo xunto. Comprobemos eso. Logo, rogo que me explique se os centros sociais teñen un seguro de responsabilidade civil para as actividades que se desenrolan nel. E rogaríalle que rebacharan algunhas pistas, bueno, as numerosas pistas que hai, xa non que contraten as pistas, que rebachen os baches que van aparecendo en moitas que hai en moitas aldeas.
Ben, bueno, gracias, Carmen. Pasamos ahora a parte de preguntas que deben ser concretas. Vale. Pregunta concreta. Pregunto esto. Y nosotros responderemos eso exactamente. Vale. Luego empezamos con la parte de preguntas. Ana. No noso programa electoral, bueno, non sei, o parque de caravanas, que me conteste, porque si nosotros levábamos a estudiar unha zona, eu creo que non hai nada que estudiar, porque supoño que non vamos tirar os cartos que hai ali invertidos e como está eso. Gustaríame que nos dixera os gastos da Feira do Mel. Tamén, esta é repetitiva porque tanto oín, que eu non iba a preguntar, pero tanto oín que o obradoiro de empleo era pan para hoy e hambre para mañana. Pregunto se dos outros obradoiros de empleo non saleu ningunha empresa neste concello. Agora vou preguntar outra vez pola depuradora. Estará pago isto? Que o digo moito. Outra pregunta que teño é dos carnavales, que non saleu ningunha foto nas redes sociales do Concello. Por que? Menos mal que temos fotógrafos aficionados. Outra cousa que lle pregunto é por que non fai dunha vez uns presupuestos novos, porque o do libro o problema é que turismo ten 7.000 euros nos presupuestos. Entonces hai no que levar a un reconocimiento extrajudicial, sí ou sí. Entonces fai uns novos e pon o que queira poñer, porque non me irá dicir usted que a concelleira de turismo da súa corporación estaba contenta cos presupuestos e foron consensuados. Ca anterior, quero dicir, non cada hora, a hora ten de sobra, pero ca anterior foron consensuados os presupuestos ca súa concelleira de turismo. Sí, verdad? 7.000 euros. Bien. Creo que... o das festas. É que me sigue tendo intrigada. O das festas. Pregunto, as demás parroquias vamos levar un tanto por cento para as festas? Porque os pasantes está sufragando 4 festas. Unha cousa é que lles deamos unha subvención, unha axuda, e que a Ortigueira leve máis. Eu estou de acordo, a Ortigueira debe levar máis. Pero as demás parroquias, porque supoño que as subvencións son dos impuestos que pagamos todos os veciños. Espasante tiña 5, non dimos aguantado as 5, estamos en 4, e se nas damos aguantados quedarémonos con 2, pero sufragámolas os veciños. Vale, tal era a pregunta? Se vai dar un tanto por cento que dá as festas da Ortigueira ás festas das parroquias. Contigo. O dos presupuestos xa lle preguntei cando o vai facer, e máis nada, vamos deixalo así. Si unha última. O dos 20.000 euros do libro, vamos dicir que o necesitamos, que estou de acordo en que necesitamos algo que nos represente. Non se poden pedir 3 presupuestos a alguén do Concello. Sempre penso que se lle damos a ganar un peso a alguén que viva aquí, eses 20.000 euros van a quedar aquí, porque el vai nos gastar en comer, en comprar roupa, é a maneira de manter un pouco o Concello, porque xa vemos que o Concello sigue indo a peor. Antes non lle dixen, pero quería lle rogar que deixe xa de que todo está mal porque o fixeron os do PP. Eso xa lle dixo a xente, xa sabe todo o mundo. A xente xa lle dixo que non estaban conformes co que estaban facendo. Ana, cal é pregunta? Que empece a facer as cousas que prometeu. Cando vou empezar a facer as cousas que prometeu? Sí, cando vai empezar. E que faiga outros presupuestos para non ter que traer tantos reconocimientos extrajudiciales de emprego. emprego. Moi ben, gracias, Ana. Manuel? Sí. Vostedes que son o goberno das redes sociales e máis das notas de prensa, que se apresuraron moito a enseñarnos a barredora, cando nos pensan presentar a todos os veciños a retroexcavadora que nos costou 90.000 euros, e para que vai ser o seu uso? Porque xa temos 2, o mismo número que villas uso, non sei se vai ser para facer carreiras ou competicións. Entón, gustaríamos saber que uso se lle vai dar, porque se van a andar as 2 traballar ao mesmo tempo ou como vai ser. E outra pregunta é cando pensa levar a barredora por Espasante?
porque leva 3 meses con ela e ainda non apareceu por ali, bueno, ni por pasante ni por outro lado. Ben, Isabel? Non acabou. Non sei se acordan da frase de pan para hoy, hambre para mañana. Pois mira, non sei se dan cuenta que todo isto veo a conto porque non estábamos dispostos a pagar 39.000 euros para un obradoiro de emprego. Pois ben, mira, señor alcalde, estamos pagando vostede todos os veciños máis de 39.000 euros ao ano pola recollida do punto limpio de todos os concellos colindantes e de todo o mundo que lle dé a gana de botar ali falando mal a merda. A miña pregunta é, cando pensa regularizar o punto limpio, cando pensa dar de alta, non me conteste que ten problemas de electricidade, porque a electricidade xa está de alta, por fin. Cando pensa sacar a concurso o da recollida de lixo, porque levamos máis de 4 anos sin o concurso de recollida de residuos. Outra pregunta, a última, cando pensa poñerse a traballar no tema do saneamento do Valeo, porque é tan importante como a depuradora de Espasante, como todos os saneamentos e como calquera obra. Levamos desde 2016, no decreto do 21/6/2016, saleu o decreto para firmarse o convenio de colaboración con Aguas de Galicia. Cando nosotros entramos no goberno, o problema que había problemas cas firmas, cas cesións dos veciños. 3 anos despois, pois sigue de haber problemas porque sigue todo igual, señor alcalde. Entón a miña pregunta é cando vai poñer a funcionar? E outra pregunta é cando vai poñer a funcionar o saneamento de Senra? Porque está feito. E xa sei que vostede dixo que non se pode fiar de Viacua ou de que non ten por que falar de Viacua, pois entón digo yo. No, eu non dixen que non me pode fiar de Viacua. Bueno, digo yo. Para que o sepa todo o mundo, as bombas o bombeo de... Dígolle cal é a pregunta. Cando pensa poñer a andar? Já está feito. É suficiente porque o resto xa o sei. Sí. No. E alguma pregunta máis? No. Isabel? Sí. O portavoz contestou unha pregunta de como estaba a situación do dragado de Espasante. Dime que falou ca concelleira desde o 2016 se comprometeu. Desde o 2016 non sei se volveu a acordar a situación do dragado de Espasante. Pregunto se houve algún tipo de máis de comunicación. Non me contestou tampouco como estaban os trámites da licencia de taxi para minusválidos. Comentoume que só faltaba para adaptar o prego e as condicións. Isto xa mo dixo no 2016. Estáse redactando todavía ese prego de condicións? Non me contestou nada desa reclamación que lle dixen que tiña que facer a empresa que redactou o plan xeral de ordenación municipal. Vamos retrasados, señor Penabaz. Mañón xa o teñen aprobado. Non me contestou tampouco como estaba a situación do call center, cando vostede sabe que non está cumplindo esa empresa e é necesario que se lle faiga a reclamación deses 300.000 euros xa. Non me contestou nada das fotos que lle dixen desta actuación. Desta actuación, desta... xa as puxen o outro día, hai 2 plenos ou 3, xa non sei, desta actuación. Se quere, pregúntolle a alguén do seu ámbito, non xa do grupo municipal. Eu preguntei no último pleno, me parece que me explicaran ese intento de retirada das placas franquistas na propiedade privada, se se iniciara o expediente, tampouco se me contestou. Sí que se me contestou que as asociacións, algunhas tiñan que presentar a bancario e outras non. Pregúntome que criterio sigue vostede para que unhas sí e outras non. Vamos a ver. Sigo agora con novas. Porque todavía non se lles pagou o convenio a Aspromor do 2017, cando teñen toda a información, cando teñen toda a documentación xa presentada desde o mes de dicembro. Iso demostra a sensibilidade que tiña vostede con este tema. Rógolle, a parte disso, que xa non tiña tanta sensibilidade, porque entonces
está todo presentado desde o mes de decembro e a min constame. E a usted non lle debe estar constando porque está preguntando agora a señora interventora. Señora Isabel, atende a facer a pregunta. Você Sí, non sabe o que pode estar falando con a señora interventora. Pero Atenda as preguntas e non Non pídolle que fai a pregunta. Sigo, que cando vai convocar a plaza de educadora que estaban, bueno, que estaban en secretaría e que no pleno díxome que estaban en proceso, e entonces quero saber a ver cando se vai contratar. Agora quería que me explicara a señora Trevín como me pode explicar cando eu solicitei a información das festas, que quero felicitalo porque na deu, ainda non estou conforme con toda porque lle teño que pedir máis información. Como é que a señora Vanessa Trevín fai un informe dicindo que non lle consta para nada, en setembro fai ese informe, que non lle consta para nada ningún contrato, ni ningún expediente, e ela mesma é que firma en xullo o contrato coa gente das orquestas. A mellor foi un lazo. Porque estaba na alcaldía. Por favor, vale, por favor. Eu estou preguntando. Quero que o señor, nesa información que me deu das festas, quero que me explique en que se basou para cobrar as distintas atraccións que se puñeron, que precio lle cobrou, en que ordenanza se basou para cobrarlle, quen lle cobrou e os metros de ocupación. Quero ese desglose, se non pido yo por escrito, non teño problema. Acórdese que hai un plan de axuste para todas esas contratacións e se o pasou por encima na pirotecnia, nas luces e en todas esas. Nesa documentación que me enviou non ven a adxudicación da cantina. Non, que aquí non ven, a mí non me mostrou. Pero esa adxudicación da cantina ten que haber un expediente de adxudicación que non houbo, ou aquí dáselle a calquera. Que criterios ten a seguir para que unhas parroquias disfruten das carpas pagadas polo Concello e outras teñenas que pagar as parroquias mismo. E agora quero lle facer outra á concelleira de Patrimonio. Que criterio seguiu vostede á hora de contratación para unhas xornadas ca USC que foi en diciembre por un importe de 4.000 euros e tuvo unha afluencia de 10 personas. E despois, cando pensa sacar o novo presuposto, xa que vostede di que foron consensuados e non foron consensuados, cando pensa sacar e cando nesa redacción de presupostos acórdese que os presupostos vostede en campaña, no programa pon que os presupostos van ser participativos cos veciños. Como van ser participativos cos veciños se non foron participativos co seu grupo de goberno nese momento? E a última pregunta é: vostede aquí trouxérase nos postos de mercado de abastos un precio para adxudicalos e dixo que quedaran desiertos e que iba a modificar as bases, o precio e todo iso. Quero saber como está ese tema. Non teño máis. Ben, gracias, Carlos. Sí, varias. Que vai pasar co Club Náutico este verano? Unha pregunta. Isto era un rogo, pero transformo en pregunta rapidamente. Por que non se planificou correctamente a fixación do pleno ás 8 da tarde, sabendo que todos temos ocupacións de tanta importancia casi como a que pode ter un pleno? Que medidas se van a tomar para protexer o Piñeiral de Morouzos no vindeiro festival e como está o asunto da expropiación da Retoral? Nada máis. Gracias, Carlos. Sí, Adolfo. Ben, eu quería preguntarle que como leva o tema destes viaxes que fixo, xa que fixe nun pleno ano pasado, este viaxe que fixe a Mercamadrid, que fixo ao Club Financiero, que fixo a tamén a
si ten algunha contestación de todo ese tema, ou se lle ve que vai haber algunha movida, porque estamos vendo que o Concello vai mal a todos os niveis. Isto está degenerando e tal. Entón, gustaríame que usted me diga si podemos ter algunha ilusión ou vamos ter algunha cousa con algunha actividade que reactive un pouquinho o tema, porque tanto a nivel como comercio como todo está mal. Pois vin a representación que fixo usted tamén agora cando foi a vai ser como pregunta cando foi agora a Madrid que foi a representar o tema do festival, pero pregúntele porque non falou do máis, porque non falou do Concello en general, porque non falou das parroquias, do que temos aquí, porque non vendeu o pueblo. O sea, a min pareceume ben o do festival moi ben, pero tiña que vender o demás tamén, que é o turismo rural, o que son as playas, o que son todos. Pero ben, o que quero que me conteste hoxe, isto xa me contestará, é o que me preguntan os veciños de Loiba. Os veciños de Loiba pregúntame dunha pista que sale desde Moreiras hasta Poulouro, que hai habitantes ali e tal, e non poden transitar, pero levan moito tempo con eso. Casualmente me chamaron ainda ayer a noite, porque sabían que era pleno, dixerme que lle dixera que os da asociación que usted lles prometeu que ao día seguinte que xa se puñen en activo e tal, leva 3 anos que non lle bota ninguna grava, nin fan nada. Dígolle que está pasando por ali por ruido e tal, iso gustaríame como contestar hoxe porque teño que contestarles hoxe. Díganme cando vai a... Según saíamos do pleno, o Concelleiro de Obras visita esa pista e si podemos solucionar con baches. Por algún motivo está sin arreglar, non? Non é que ten baches que non se pasa, hai vivienda, vive xente ali. Bueno, pero ten que haber algún motivo, non sei, mellor Isabel lo sabe, non sei. Leva 3 anos. Leva 3 anos. Ayer me dixeron que casualmente cando chamaron para constituir a asociación de pisos, que foi ali, casualmente os pisos e tal, e que se comprometeu. Ten que haber algún tema, pero bueno, xa digo, según acabou o pleno, visitamos esa pista e se a podemos solucionamos porque estamos facendo en todo o ayuntamiento. Que van ir hoxe a vela? Si, vamos a ir. Porque me van a contestar. Pode dicir que vamos a ir hoxe. Moi ben. Alguna pregunta máis? Nada máis. E a razón? Tengo muy poquito. Yo tengo. Bueno, tengo más segundos. A ver, eu estuve mirando os decretos desde o último pleno e hai varios permisos para festas, utilización de locais sociais. Entonces, eu pregunto, todo o mundo ten que pedir un permiso para realizar unha festa, non? Vale. Onde está o decreto? Co permiso para o Carnaval despasante do domingo pasado. Eu non atopei, non sei se é que non mirei ben. Que non me importa que o celebren, pero vamos, supoño que seremos todos iguais, non? E para o mañá no Porto, que tamén hai celebración, tampouco hai ningún decreto. Porque se non sabemos quen celebra as diversas cousas que hai por aí, quen é responsable? O Concello? E comprobaremos eso. Todo o mundo ten que ter permiso para usar un centro social. A parte do centro social, para celebrar unha festa en calquera parroquia, non? Sí. Dos decretos non os vimos, os demás sí. Logo, houve 3 decretos para as normas do concurso de disfraces de enrollo. A petición dunhos veciños. Eu quero saber quen se vía perxudicado coas primeiras normas e por que se cambiou. Vale, isto respondo rapidamente. Era o tramo entre 4 e 14 participantes, non estaba. Non, estaba grupos. Era grupos, sí. Era un error de... Se había individual, parella e trío, despois do trío, supoño que son grupos. Bueno, pero faltaba ese tramo. Verse ve que... Sí, non xa sei que faltaba ese tramo. E quen foi o responsable destas normas? Bueno, continúa. Quen foi o responsable de firmar estas normas? Supoño que sería o alcalde, porque o que pon. Ben. Logo, en canto a obra... en canto ao entroido, houve un pequeno problema no desfile, que non deixaron participar a menores de 13 anos. Supoño que xa o saberedes, e espero que non se volva a repetir. No, espera un minuto, a ver se termino, logo al final, señor. Sí, continúa, Carmen, continúa.
Logo, en canto á obra do Salgueiro, a chamada piscina, do que falamos en Comisión de Goberno, se mirastedes algo ou vades mirar. En canto aos 10.000 euros destinados ás comisións de festas para as parroquias, creo que só se adjudicaron 3 peticións o ano pasado. Entón, eu creo que se podería facer, se non se poderían repartir equitativamente a todas as parroquias, só que, bueno, tocaría a nada, pero, bueno, millor que a 3 non chega moito, xa o sei. Vale, algo moi sei. Non, por que non? E Monse Rafa? Sí, no me... Pregunta número 1. Ustedes adquirieron hace, creo que 2 años, por 3.000 euros, si no recuerdo mal, una máquina de fichar los empleados que sigue sin ponerse a funcionar. La pregunta es cuándo va a funcionar esa máquina. La segunda es cuándo va a realizar la auditoría. Porque mire, señor alcalde, si hay alguien en este ayuntamiento que hoy tiene unas ganas enormes de que haga esa auditoría, soy yo. Así que póngala ya, porque es que además ahora, claro, ya se va a ver mi gestión y la suya. Entonces la auditoría ya va a poner muy clarito todo. Así que, ¿cuándo la va a contratar? Señora Revín, mire, se lo digo con todo, digamos, con todo el cariño del mundo. No es que lo anterior no lo dijera con todo el cariño. Primero darle la bienvenida, Nefertiti queda bien, queda en su sitio. No me hace gracia ninguna. Pues, y sí. Por favor, señor Girón. Vale, hombre, un comentario carnavalesco, si usted quiere. Bien, hace poco usted y yo estuvimos en la puesta en marcha, en el funcionamiento de un nuevo alumbrado en el polígono, en el polígono que tenemos, en Cuña. Dice la noticia al día siguiente que Ortigueira realizó una inversión con ayuda de la Xunta de Galicia de 53.420 euros para sustituir 89 luminarias. Es decir, 600 euros por luminaria. Continúa la noticia diciendo que Cedeira invirtió 27.164 euros, es decir, la mitad, para sustituir 69 luminarias, es decir, unos 390 euros por luminaria. No voy a entrar en esa cuestión, porque no tengo duda además de que nuestros luminarios son mucho mejores. Pero sí le invito con toda sinceridad a reflexionar sobre esta y otras determinadas subvenciones. Si, como dice el alcalde en esa misma noticia, el ahorro es de 1.273 euros al año, eso nos lleva a que se amortizará dicha inversión dentro de 40 años. Y todos estamos de acuerdo que hay que cuidar el medio ambiente, sustituir luminarias, pero por lo que dudo mucho que en esos 40 años no haya que sustituir... Señor Girón, ¿cuál es la pregunta? Se la voy a hacer, Pues ya le digo, que sea concreto en la pregunta. Vale, porque... digo yo, ¿qué criterio siguen para realizar estas inversiones? Porque estas, sinceramente... Tomamos nota de la pregunta. ¿Qué criterio seguimos para realizar estas inversiones? Porque, termino ya, esta preguntita es muy sencilla, porque digo, se han invertido, porque la amortización me parece muy clara, 53.420 euros, cuando con una inversión de mucho menor de 39.000 euros hubieran dado empleo a 25 personas durante 9 meses. Señor Girón, ¿cuál es la pregunta? ¿Cuál es el criterio? Si no, le voy a retirar la palabra. Bueno, pues retíreme. Mire, le quedan 2 nada más, hombre, si no salte, que le entierro las sardinas a las 8 de la tarde. Mire, vamos a ver, el 7 de julio de 2017 presenté una enmienda a las subvenciones nominativas para destinar el dinero que iba de la desaparecida Fundación Ortegalia a Aspeomor. Se pedía en esta moción que se aumentase eso de 15.000 euros a 30.000 euros, la subvención a Aspeomor. La pregunta es, ¿qué ha hecho en estos 7 meses para que Aspeomor pueda recibir esta subvención de 15.000 a 30.000? Como la respuesta es que no ha hecho nada, le pido por favor que no nos vuelva a decir lo mucho que le preocupa a Aspeomor, porque en estos 7 meses no ha habido un pleno para ayudarles. Y la pregunta es, ¿va a hacer algo para hacer caso de esta moción que le presenté hace 7 meses a favor de Aspeomor? Termino ya, miren que rápido. Pregunta número 5. En estos pasados carnavales observamos que en la carpa había funcionando un bar. Yo tampoco he visto ningún decreto y ahora le pediré a la compañera de corporación, una vez que tenga toda la documentación, que me pase también la documentación de las fiestas, porque parece ser
que se está convertendo en un criterio habitual que haya unos bares ahí que obtienen un beneficio económico y que no sabemos cómo se adjudican. Entonces la pregunta es, ¿por qué medio se contrató dicho bar y para dónde fue el dinero recaudado? ¿Qué criterio ha adoptado para recaudar eso? Y en las fiestas o en el festival, no lo sé, parece ser que hubo otros bares similares. Esas son las preguntas. Nada más. Muchas gracias, señor Filón. Vane, tienes la palabra. Vane. ¿Querías comentar algo? Nada, te lo puedo comentar después. Es que en las bases pone que la mitad tienen que ser mayores de 13 años, pero no quiere decir que no se puedan presentar. La mitad de dos es uno, ¿no? No sé si es exactamente la mitad o es un porcentaje. La mitad de dos es uno, ¿no? La idea... Ya sabéis el tema, así que no te lo explico luego si quieres, pero que lo ponen en las bases, vale, que sí que pueden ir niños menores de 13 años. Luego si queréis al salir, pues ya lo veis. Bueno, ben, moitas gracias a todos polas vosas preguntas, os vosos rogos. E para rematar, quero agradecer a colaboración de todos, que nos permite aprobar acordos importantes neste inicio de ano. Por un lado, adherirnos ao convenio suscrito ca FEGAN e ca Xunta, o que vai facilitar e mellorar a selección das plazas do Corpo de Policía do Concello de Ortigueira, o que supón o exercicio de colaboración entre administracións para dispoñer de máis e de mellores efectivos, aforrando custes de xestión nestes procesos. O Concello este proceso non nos vai costar nada, entón é un beneficio para as arcas municipais. Despois, por outro lado, aprobar o crédito extraordinario de casi 160.000 euros para sacar a concurso, unha vez máis, unha obra recoñecida por todos como imprescindible, como é depuradora de Espasante. Por unha parte, por outra parte, debo agradecer ao persoal municipal o esforzo realizado para mellorar os ratios do período medio de pago a proveedores, que nos permiteu mellorar en máis dun 50%, concretamente un 56,27% dito período, de xeito que no cuarto trimestre de 2017 alcanzamos unha media de 76,5 días e vamos ir baixando no tempo en breve. Tamén quero dar un dato, igual que ocorreu no 2016, que cumprimos a regla de gasto da Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financiera no ano 2017. Tamén é un dato importante. Quere dicir que a economía do Concello, como dixen antes, vai ben. Temos que seguir facendo as cousas con seriedade e con rigor, pero vamos ben na economía deste Concello. Temos a previsión de peche positivo de exercicio que permitirá reducir a débeda que herdamos do goberno do Partido Popular. E nada máis, levantamos a sesión e moitas grazas a todos.